Buenas, chamo-me Castro Noia e hoxe veños a falar sobre este libro chamado Delirium, de Francisco Castro. Francisco Castro Veloso naceu en Vigo o 27 de outubro de 1966. É un escritor galego. En decembro de 2016 sucedeu como director a Víctor Freixanes e á fronte da editorial Galaxia, mais dimitiu do cargo en setembro de 2023. Bueno, este libro trata de unha rapaza que chamase Iris, tiña unha enfermedade dos ollos, non unha enfermedade, e tiña un ollo de cada color, e por iso aí ven o nome deste libro, Ilirium, Iris e máis enfermedades. Bueno, tiña un mozo que foi infiel e despois tuvo un accidente e ela quedou en coma. E a quedar en coma o mozo, Chechu, non debeu aguantar as ganas e puxolle os cornos con outra, con a tal Marta. E cando despertou cando despertou, Ruth e a súa mellor amiga contoulle todo que acontecera mentras que ela estuvo en coma. Díxolle que Chechu lle puxera os cornos. Ela, ao volver á escola, e xa tiña un amigo que se chamaba Mario, e expulsaron porque andaba con droga na escola. Ela cada día era máis amiga dela, el, Mario, máis Iris, cada día eran máis amigos, e Mario defendía moito de Chechu, porque Chechu non aguantaba e quería excursións. Se queres saber que pasa con Mario Iris, tens que ler o libro. O meu personaxe favorito foi Mario, porque fai o que dá a gana, anda con droga na escola, bueno, defende iso, que é o máis importante. Bueno, e pouco máis. Eu recomendo vos ler, é entretenido. Un saúdo.